Moi boa noite, gracias por estar aí unha noite máis, un xoves máis no Land Rover Tonight Show. Señoras, señores, galegos, galegas, chegou o día. A xente pensaba que non ia chegar nunca. A xente estaba, no, iso é imposible, xa non vai pasar. Pero como, sí, xa pasou, está aquí. Sucedeu. Foi o domingo pasado. O domingo pasado. Ao mellor non vos enterastes. Pois, o domingo pasado, o que xa parecía imposible, que non iba a suceder, pasou. O que leva Galicia esperando anos e anos e anos, por fin. Este domingo pasado, Galloso cumpleu 65 anos. Aí está. Esta é unha foto real, deste domingo pasado, unha foto que puxo nas redes sociais, en Instagram creo que foi a súa filla Ana, 65 anos, que estaba todo Galicia, Galloso, retírate, xa está. Aí está, xa cumpleu 65. Mañá xa non hai luar. Acabouse. Siguiente, que lle toca? Piñeiro, vas tú ou vou eu? Bueno, cumpreu 65 anos, non lle comprei nada, porque, bueno, ten de todo. Galloso que eu sepa, ten de todo. O único que non lle vi nunca, mira que lle vin cousas, O único que non lle vi nunca é a carteira. Non lle vi nunca. Non, ten a mesma que Bertín Osborne, usa a mesma carteira, máis ou menos. Bueno. A noticia abriu todos os telexornais, ata o informativo máis importante deste país, o Galicia Noticias, abriu con esta noticia. Galicia atópase completamente consternada ante a confirmación da peor nova posible. Xosé Ramón Galloso cumpre 65 anos. Cumprir anos é malo, a outra opción é peor. Preguntámonos que fará agora o afamado presentador. A Rúa opina: ai, eu espero que non se retire. Imaginaste que vai ser iso. Galloso cos viernes libres. Según abre a luna, volven a pechar. Sí, eu a Galloso conozco muchísimo por causa de que sempre íbamos bailar ca agrupación cultural. Temos ido 127 veces. Recordo moito a primeira vez que fomos, porque chegou tarde a diligencia e casi non chegamos, pero ao final, pues, eu co Galloso trato espectacular. Ele é padriño do meu rapaz pequeno, eu teño un Seat Ibiza. Galloso ten unha cousa espectacular, que pasan os anos e o tipo sigue igual. Eso fala moi mal de como estaba antes. É probable que pronto nun deses bancos estea Xosé Ramón Galloso. E a pregunta é, quen vai mirar agora por iso? Bueno. 165, é dicir. 65 anos. Iba a dicir 65 anos, que non ia dicir. E aí o temos. Vámoslo felicitar en directo. Imos conectar ca casa de Xosé Ramón Galloso na Coruña, un piso de 800 metros cadrados. Boas noites. Boas noites, Roberto, boas noites. Que a muller de Galloso. A muller, a señora. Ten que perdonar, non sabía que vivía nunha mueblería. Bueno, Carmen. É a segunda muller, a muller. A primeira, que eu sepa. A muller. Está por aí ele, está Galloso por aí. Sí, está, pero non che pode atender, E logo? Porque está moi mal. Desde que cumpleu 65 anos, dixoche que se meteu na habitación e dali non sale. Saúdo para o Corvo e para Madrid. Que está saludando. Coitache. Está saludando desde o baño. Está fatal. Leva 4 días enteros mandando saludos polas ventanas. A ti parece normal. Pero que lle pasou desde que cumpreu 65? Non, vese xa retirado, claro. A ver, porque ele é unha persona, ti xa sabes como é, non se quere retirar, ele é Pero adicto. tense que retirar, porque se non se retira agora rápido, non lle dá tempo a gastar os cartos todo, Xa. Como espera un pouco máis, é que non lle vai dar tempo a que se meta na droga, vamos. Pero escoita, mira si está mal. Mira si está mal que na bañera colle o gel e pon así como se fora o micrófono. Está fatal.
tal, Eu cando iba a unha parrillada a comer con el churrasco tal, dice, non lle de criollo. Entón collía o criollo e poñía... Sí, sempre, toda a vida. A ver, Carmen, Dime. vostede saberá que é a súa muller, pero eu digo que agora que está xubilado que debía facer é disfrutar da vida, non? Comprar un chaleco e andar por aí polo paseo marítimo, Bueno, ou facer un cruceiro... Ou ter un detalle ca súa muller, que ainda nunca me levou a cenar un viernes pola noite, por exemplo, Ai, disculpa un momento, Roberto, espera. Sí. Que non vai salir, que contigo que non sale, que xa vos coñezo, que se... Sí, sempre salides a tomar unha caña e despois non volvedes en 4 días. Venga. Os chunguitos, non? No, Jordi Hurtado, que estudiaron Azúcar xuntos Moreno. e chama seguido. Mira, eu sabe cando conocín? O día que estaba ali aquel o de Bonnie M, o negro de Bonnie M. Ai, sí, Bonien. Como bailaba aquel home? Sí, bueno, e sudaba como un cocho, Pero por que o sabes? Ai, dormeu aquí moitísimas veces, sabía cambiarle a sábana, Mira, Carmen, dille a Galloso que non se preocupe, que mañá non ten que ir a lugar a nada, ele está retirado, comprei o 65, nada, máquina, vale? Pepe, quen vai? Mañá vai ir Paco Lodeiro. Gallo, din que mañán vai Paco Lodeiro, que facemos? Non nos queda máis remedio que seguir o programa.